día, por iso, para comezar os nenos de 3 e 4 anos, vanos a interpretar unha obra de teatro titulada A miña casa. Aceptalo. Esto estará grabando, mira de aquí, que eu esto non entendo, pero se graba. Pois sí, amigos, un calcetín pode dar moito de sí, e máis se fora está levando. Pero se aparece o dono, hai que sair por partes, como así vai ocorrer.